Comunidades locais e camiños de Santiago, alianzas e ameazas, é un libro editado por Carlos Pazo, Beatriz Busto, que son eu, e Susana Sotelo, que xurde en realidade como un compendio de textos que se agrupan con motivo xa inicial dun congreso internacional que levaba o mesmo nome, que leva hoxe en día a publicación editada pola UMUS da Universidade do Miño, e que reflexionaba efectivamente sobre a idea de como están a afectar os camiños de Santiago e o seu desenvolvimento nas comunidades locais que se ven atravesadas por el. Entón, aquel congreso que se celebrou, organizado pola Rede Galabra na Facultade de Filoloxía da Universidade de Santiago de Compostela, déronse cita a investigadores de carácter internacional relacionadas con itinerarios xacobeos e outras rutas internacionais inclusive. A Rede Galabra xa leva anos preguntándose por estas cuestións, ten varios equipos de traballo que tamén están relacionados con proxectos de investigación financiados polo Ministerio, entón, bueno, xa hai unha bagaxe, digamos, non, de investigación arredor das comunidades locais e o Camiño de Santiago, e un pouco pois o que as preguntas que se levaron a aquel Congreso Internacional versaron un pouco sobre cuestións relativas a como están a desenvolverse os camiños de Santiago para as comunidades locais, precisamente despois tamén da irrupción da Covid-19 e da reapertura ao turismo, non? Si está sendo beneficioso ou non necesariamente, si se está incentivando o comercio e que comercio se está a incentivar, si ten que ver co comercio local ou solamente ten que ver con comercio relacionado con consumo turístico, si mudou o xeito de vivir de persoas que se ven atravesado polo Camiño de Santiago, de que xeito mudou, si mellorou ou empeorou, e, bueno, ao final todas estas preguntas en realidade resúmense tratando de saber o Camiño de Santiago e as rutas xacobeas e a súa eclosión en todo o mundo están a ser unha alianza ou unha ameaza para as comunidades locais que se ven atravesadas por el. Entón, neste volume, o que se recollen é 10 traballos de máis de 10 autores, porque varios deles son traballos colectivos tamén, que formaban parte daquel congreso e que agora salen publicados no formato libro. Entón, pois temos olladas sobre os camiños de Santiago, que forman parte do sistema universitario galego. Por exemplo, temos aí investigadores e investigadoras da Universidade de Santiago de Compostela, tamén os temos da Universidade de Vigo, que fan un pouco lecturas alrededor de cales son as situacións das comunidades locais, pois concretamente, por exemplo, a compostelana, non? E os seus comerciantes locais. Tamén temos olladas do universo portugués, da Universidade do Miño, por exemplo, temos varias delas, tamén da Universidade de Trás-os-Montes e Alto Douro, que un pouco veñen a analizar cales teñen sido as eclosións dos camiños portugueses, especialmente do camiño portugués da costa. Entón, aí temos o traballo, por exemplo, colectivo de Álvaro Iriarte, Carlos Pazos, Inés Americano e María Joao Moreira, que analizan un pouco cal é o estado dos camiños portugueses. Temos outros traballos tamén que analizan, pois non sei, os sistemas defensivos de valor patrimonial que forman parte do camiño dende Portugal a Santiago, etc. Tamén temos algún traballo dende a perspectiva antropolóxica que analiza o papel das comunidades locais no camiño portugués do interior, e inclusive do número forman parte tamén, o cual é moi interesante porque conecta o local tamén co internacional, é dicir, non só as comunidades locais, entendendo por locais as que nos son máis próximas a nós, non? Se están vendo afectadas por itinerarios xacobeus ou itinerarios paralelos que teñen que ver con rutas de itinerario de interese cultural, como poden ser noutros lugares do mundo. Por exemplo, tamén temos traballos que nos conectan co Brasil, con vías, por exemplo, vías andinas que teñen sido patrimonializadas nos últimos anos e que tamén están a afectar nese sentido a outros povos noutros lugares do mundo e a outras comunidades que nos conectan a nós. As investigadoras da Rede Galabra levamos anos, entón, adicando moito esforzo en rastrexar a través de enquisas estructuradas. Fixemos un total de casi 1000 entrevistas estructuradas que dan un corpus bastante amplo de enquisas
que producen precisamente datos para os artigos que están expostos un pouco na publicación. Por exemplo, no traballo de Emilio Carral e de Marisa del Río, que refire, por exemplo, a actividade comercial que se está a producir nos últimos anos en Santiago de Compostela e cal é o contento ou descontento dos comerciantes en relación á actividade comercial turística ou local, pois maniféstase claramente unha serie de conclusións que teñen que ver con que se está a producir claramente un proceso de xentrificación relacionado co comercio, porque a pesar de que dende hai unha serie de anos a actividade turística incentiva a apertura de comercios, o que si tamén é certo é que os comercios que se incentivan ou a apertura de comercios que se incentivan están moi relacionadas no casco vello, na cidade vella, coa actividade turística en detrimento de outros servizos que dan unha serie de comodidades ás comunidades locais que neste caso serían as veciñas e veciños do centro histórico. Entón, por exemplo, abren moitos bares, moitas loxas ou tendas de recordos, de gastronomía, de produtos relacionados co folclórico, etc. Mas, sin embargo, non abren tendas de alimentación para os veciños e veciñas, tampouco abren papelerías, non abren, digamos, elementos de carácter comercial que evidencian que hai unha vida comercial local. E tamén é moi interesante, nas 400 entrevistas que analizan Emilio Carral e Marisa del Río, é moi interesante tamén ver como os propios comerciantes aseguran que prefiren, un 52% dos comerciantes prefiren ter actividade comercial coas persoas locais fronte a un 41% de comerciantes que prefiren ter actividade comercial turista, porque recoñecen que a actividade comercial local é moito máis estable, etc. Entón tamén se evidencia unha temporalización moi grande do comercio na cidade vella, un desenvolvemento estacional, digamos. Hai outros traballos, por exemplo, tamén o de Silvia Pérez e o de Fátima Braña, da Universidade de Vigo, que se preguntan tamén arredor desas entrevistas, feitas a visitantes locais e comerciantes da cidade de Santiago, como e de que xeito afecta a imaxe, digamos, ou a narrativa que os visitantes traen de Santiago de Compostela a priori e como esa imaxe narrativa, a priori previa, digamos, afecta ou se alimenta ou choca ou entra en conflicto coas comunidades locais. Entón, nese sentido, pregúntanse aquilo de Camiño de Santiago, senda ou precipicio, tamén. Outro traballo moi interesante que nos conecta, como mencionei antes, co internacional é o de Karina Jofre, que é unha investigadora arxentina, que fai un paralelismo moi interesante co que está a acontecer coas vías andinas, que veñen dun proceso de patrimonialización que ela compara con un modelo extractivista patrimonial, ou do patrimonio, e nese sentido fai unha clara chamada a como no ano 1987, cando o Camiño de Santiago de Compostela pasa a ser itinerario cultural, o primeiro itinerario cultural de Europa e do mundo, en realidade, ten afectado ou se conecta tamén co que está a acontecer noutros lugares do mundo en simultáneo. Entón, nada, felizmente, agradecer moito á Cátedra do Camiño de Santiago e das Peregrinacións este galardón, sentímonos moi honradas, estamos moi contentas, falo en nome dos meus compañeiros de edición e de todas as autoras e autores do libro, que pode ser consultado en internet no repositorio da Aumiño, tecleando en Google simplemente o repositorio da Aumiño e o título do libro. E nada máis, deixar un pouco a reflexión que está nesta edición, que así como para moitas comunidades locais pequenas os Camiños de Santiago e outros itinerarios, xacobeos ou non, son semente de futuro e abren posibilidades de subsistencia en pequenos lugares, para outras comunidades empeza a ser claro que o Camiño de Santiago empeza a ser lesivo. Entón, incidir na importancia de facer investigación, acción participativa para que tamén as comunidades locais sexan protagonistas dos propios procesos polos cuales elas e eles se ven afectados.